Hoxe temos en primeira persoa a Eloi Pérez, candidato do PP á alcaldía de Monterroso. Que tal, Eloi? Moi bo día. Hola, moi bo día. Que tal andamos? De campaña, de nervios e de todo? De campaña ainda non, pero bueno, pronto empezaremos entonces o traballo pois que nos vai dar a campaña no noso povo vai ser un traballo importante, non? E preparado para todo o que se ven por diante? Preparados estamos. Así me gusta. Ademais, en Monterroso tedes unha forza especial, non? Sí, en Monterroso realmente vivius unha situación especial. Contábache que o concello de, quizás o último concello que se constituiu en España nas últimas eleccións municipais. Houve unha serie de particularidades que levaron a que se retrasara bastante a constitución do que sería o goberno municipal. E a marxe da política, posiblemente unha das cousas polas que Monterroso sexa máis coñecido, de feito fama autonómica dende logo, nacional seguro que tamén, pero incluso internacional a famosa feira dos Santos, non? Sí, efectivamente. Monterroso ten unha feira que se celebra todos os anos o día 1 de novembro, que é a Feira de Santos, cuya fama trascende as fronteiras de Galicia, é dicir, ven xente a Monterroso ese día de toda España, é dicir, de todos os rincóns de Galicia e incluso mesmo de Portugal. Aí ese día podemos encontrarnos a xente de calquer punto de España, incluso aí un gran mercado, un gran supermercado rural onde podes comprar de todo o que te podes imaginar, dende produtos do campo, animais, produtos da ferretería, maquinaria, etcétera, etcétera. É un gran supermercado. De feito, estuvemos traballando na construción dun museo que é un centro de interpretación, que é o Centro de Interpretación a Vila das Feiras, no que eu puxen especial interés dende o momento que entrei a formar parte do equipo de goberno, e de feito así conseguimos axudas importantes por parte da Xunta de Galicia que apoiou esta inversión. Estamos moi a punto xa de abrila, non? Aí verase a evolución da vila en torno ao que é a Feira de Monterroso, a Feira de Santos, que é unha feira, xa como xa dixen antes, con a importancia especial. De feito, esta feira é a máis antigua de España, ten máis de 800 anos de historia, é dicir, a feira viva con máis de 800 anos de historia. Así o acredita, por exemplo, digamos, a concesión por parte dos reis católicos da concesión da concesión do aventado Sala Monterroso. Isto aparece no tombo do mosteiro de Sobrado dos Monxes. Que curioso. Ao final, se algún busca, pois ve Feira de Monterroso tal día de tal día, pero é interesante que se coñeza tamén esta outra parte da historia que hai detrás. De feito, no Centro de Interpretación a Vila das Feiras estará recollida toda a historia da Feira de Santos, non? E bueno, como se desenrolou a vila en torno a esta Feira de Santos. É dicir, a vila en sí, esta vila ten menos dunha centuria de antigüedade. É dicir, antes, no século pasado, pois Monterroso como tal, como vila, non existía, senón que estaba en Esporiz. Despois acabouse desgregando civil e eclesiásticamente e surxiu que é a vila de Monterroso, en torno aos feirais e toirais que compoñían o campo da feira, non? E isto, bueno, pois fixo que a vila fora medrando en torno a este evento. De feito, unha das particularidades desta vila é que, sendo unha vila, o sea, sendo un concello polo que discurre o camiño francés, pois non pasa polo centro do pobo, é dicir, non pasa pola vila de Monterroso, senón que pasa por unha esquina. É dicir, isto é debido, sobre todo, a porque o evento feira tiña máis importancia incluso que o que é o camiño de peregrinación. Que curioso. Curioso, sí. Cando menos curioso. E falando do centro da vila, e como se pode ver aquí na pantalla que vemos, aparentemente Monterroso podría dicirse, a lo menos a simple vista, que o centro de Galicia, pero creo que non tedes recoñecido ese mérito. Ainda que o centro xeográfico que, según o IGN, está no veciño Concello de Anterulla, nós efectivamente estamos na parte central de Galicia. Temos aí unha digamos, situación privilexiada. De feito, Monterroso é un cruce de camiños
decir, nese cruce de camiños, pois hai a carretera que vende a Coruña, que continúa hacia Ourense, e a que vende Pontevedra e que continúa hacia Lugo, non? Estamos nesa posición, digamos, privilexiada. É dicir, aínda que hoxe temos un pequeniño déficit en canto á conexión cas vías de alta capacidade, que eu, por suposto, quero traballar, e de feito xa mantive alguna entrevista co presidente da Xunta e propuxen unha solución para intentar achegarnos ás vías de comunicación. A máis cercana temos aproximadamente a uns 12-13 km, pero non temos quizás as condicións idóneas para conectarnos como vila a esa vía de alta capacidade. E iso, por suposto, o parque empresarial que temos, que xa ten as súas empresas, pois precisaría de precisamente unha conexión un pouco máis, digamos, do século XXI para acceder a esas vías. Pero ese é un hándicap no que temos que traballar, igual que en outros proxectos que temos pensado materializar, si finalmente asumimos a alcaldía da vila, que confío en que así sexa, que é unha carencia que a mí me ven rondando a cabeza xa dende fai moito tempo, e además é unha necesidade acuciante, visto a sociedade deste século que ten necesidades especiales, sobre todo na terceira idade, non? Da que Monterroso no seu momento se construiu o que se chamou unha residencia da terceira idade, que non foi tal, porque houve unha serie de fallos de deseño que impediu que nos deran a calificación para ese edificio de residencia para a terceira idade, e ao final incluso nos vimos obrigados a cerrarlo polas carencias que presentaba e polos defectos da propia construcción. Isto xenerou que agora teñamos unha necesidade acuciante, que era donde as persoas da terceira idade pois teñen que, por desgracia, acabar pasando os últimos momentos da súa vida, porque normalmente as súas familias nun mundo como de hoxe pois non se poden facer cargo deles, porque os seus fillos traballen e ao final pois teñen que arcar unha residencia de terceira idade. Entonces é unha das eivas que eu teño en mente para sacala adiante e construir unha verdadeira residencia de terceira idade do pobo, que o necesitamos acuciantemente. E de todas estas singularidades que fan especial a Monterroso, con que te quedarías? Ou seja, se tiveses a oportunidade de falar de Monterroso, destacar algunha cousa, tes que vir a Monterroso por isto en especial. Monterroso ten moitas singularidades. Mira, desde a súa historia, é dicir, Monterroso é unha vila con unha historia impresionante que incluso moitos dos monterrosinos descoñecen. Os restos dun castelo, que se o castelo de Xirgal, sobre a base dun castro que existía na vila, pois nese castelo criáronse dous reis de Castela, Alfonso VII, fillo de Dona Urraca, e Raimundo de Borgoña, e Fernando II, que tamén foi criado en Monterroso. Entón, esta parte da historia que non coñecen incluso unha boa parte dos monterrosinos é outra das cuestións que nós queremos agora poñer en valor e utilizar precisamente tamén este centro de interpretación de Vila das Feiras para poñer isto en valor. Claro, isto eu creo que é moi importante, porque Monterroso como tal, digamos que ten unha historia que hai que poñer en valor. De feito, incluso lle aconsello a xente un libro de José María Pérez González, conocido como Peridís, que é reciente, que é do ano 2014, que se titula Esperando al Rei. Entonces, está ambientado principalmente en Monterroso, aínda que fala de outras partes de Castela, e contanos a historia da crianza de Monterroso do rei Fernando II. Entonces, estas cuestións pues, temos que poñelas en valor. Outro dos digamos, sitios que é necesario visitar cando se ven a Monterroso, e que además foi e é centro de na época estival de xuntanza de xóvenes de toda a comarca, incluso mesmo das provincias veciñas, porque nós estamos moi pegadiños á provincia da Coruña, é dicir, ao Concello de Melide e á provincia de Pontevedra no Concello da Golada. Moita xente destes concellos veciños, incluso das provincias veciñas, viñen a pasar o día a Monterroso, que é a área recreativa da Peneda. A área recreativa da Peneda é un complexo magnífico que foi
construído nos anos 80 e digamos que o seu entorno privilexiado na cabeceira do Ulla, xusto ao lado do río, con unhas magníficas carballeiras e con a parte incluso a hostelería, pues, é un lugar moi bonito para vir a Monterroso, a disfrutar de Monterroso. Estamos traballando tamén nun proxecto, de feito firmarase pronto o convenio para facer unha primeira fase de reforma para modernizalo e dar, digamos, un aspecto máis do século XXI. Pero, dende logo, eu convido a que veñes a Monterroso, se non estuveches, a visitar esa área recreativa. Vou acumulando invitacións non vai quedar Concello de Galicia sen visitar, a ver se dá o tempo para todo. Monterroso, además, é unha vila moi incluinte, é dicir, unha xente moi aberta, unha xente, digamos, que recibe maravillosamente aos visitantes. Temos outro evento moi importante, único en Galicia, ademais, que xunta no último fin de semana, ou se veo celebrando nos últimos 2 anos, no último fin de semana de agosto, que é o Agroqueer. Digamos que veñen a Monterroso xentes de todas as partes de Galicia e de España a pasar un fin de semana neste evento, onde podemos ver a aceptación que hai da diversidade, digamos, sexual de todos os habitantes deste país, non? En Monterroso síntense especialmente acollidos porque é unha vila, como xa digo, moi acolledora, e entonces veñen a pasar un fin de semana pois espectacular. Non, se tendes de todo, tendes feiras a Feira de Santos, feira queer, historia, non queda nada en Monterroso por facer. Monterroso ten moito que lle ofrecer ao visitante, estou seguro que, ademais, como te dis, te estamos invitados a todos os lados, ven e verás como marchas satisfeito de haber vivido a nosa vila. Logo terei que comprobar se todo o que me contades aquí é verdade, Se o visito in situ, haberá que comprobalo. É certo, pero nós, dende logo, cando che estamos a decir, sabemos que non imos a quedar mal. Sabedes que non defraudades. Non defraudamos. E para coñecerte un pouco máis en primeira persoa, gustaríame saber, como decía a canción esa de Perales, a que lle gusta dedicar o tempo libre a Eloi? Eloi, por desgracia, non ten tempo libre. Eu digo así, non ten prácticamente tempo libre. Entre a actividade política e a actividade profesional non me deixan prácticamente tempo libre para nada. E o pouco que podo ter, pois eu quero dedicar, como é lógico, á familia. É lógico que o pouco que podo estar con eles, pois que eu aproveito ao máximo. Pero despois o que é a actividade, xa digo, profesional máis a política, téñeme totalmente secuestrado. É unha das grandes renuncias, quizáis, cando un se mete en política, e máis cando a situación política nun concello é complexa. Como se leva ter que facer esas renuncias á parte máis personal, tanto a familiar como profesional? Realmente non é fácil leválo, porque tens que convivir con unha persona que entenda que te vai absorber o mundo político, tens que prescindir de moitas cuestións, reinos incluso familiares nas que non podes estar, porque tens que estar ao mellor dedicado nese día a unha actividade relacionada coa tua, digamos, coa tua posición política, e entonces tens que renunciar á parte familiar nese momento. Eso, claro, non é fácil de levar, xa digo, eu teño a sorte de ter comigo unha persona que entende prácticamente sin problema que isto me require moito tempo e que me absorbe, pois prácticamente hai veces que me absorbe todo o día, incluso a actividade política, e tamén chego a ter que renunciar á actividade profesional, non? Porque a política non é só dicir, bueno, pois tes un horario de tal a tal hora e isto é política e isto é actividade profesional. Non, mira, isto se mezcla. Entonces chega un momento que ao mellor un día tiñas programado pola tarde pois dedicarte á tua actividade e ao final tens que acabarte dedicando todo o día ou se cadra esta parte da noite á actividade política. O traballo de político, para que logo digan que non se fai nada, é un traballo 24 horas do día. 24 horas. Ben certo é que a política municipal é unha política de vocación de vocación de servicio ao veciño, e tamén o veciño quere que o atendas cando te chame. E a día de hoxe, con isto dos móviles, casi tens que estar disponible a todos os momentos. Eu incluso teño problemas ás veces para atender as chamadas e estás falando e ves que che está entrando outra e outra e outra, despois tens que estarlas devolvendo, e hai veces que ao mellor che se pode hasta
pasar, devolver alguna e despois non lles gusta a gusto ao veciño porque quero que atendas prácticamente ao momento, non? Moitas veces a mellor son cousas que non podes solucionar ti, pero quero saber a túa opinión ou incluso se é posible que lle podes botar unha man. E no meu caso, claro, aproveitan por un lado a condición política, por outro lado a condición profesional para recibir tamén asesoramento. A veces terás máis a sensación que en lugar de político es máis un chico del cable. Como... Casi para todo. Sí, el chico para todo. É certo, é certo. E falabas da vocación que hai que ter para dedicarse á política, pero cando eras pequeno, cal era a túa profesión ou os teus soños para a vida adulta? O mítico que se di de eu de maior quero ser... Bueno, de maior está claro que cando eres pequeno queres moitas cousas e ao final non tes unha concreta e non sabes onde vas a acabar e logo acabas no que acabas. Fíxate que a miña actividade profesional, eu nunca pensei dedicarme á política. De feito, son un novato nesto e lo levo dende o ano 2019 e nunca había estado antes vinculado ao mundo da política. A miña actividade, digamos que relacionada co mundo da enxeñería agropecuaria e entonces, pois... convenceronme para, digamos, enfrascarte nesta aventura na actividade política. Eu o tomei como un reto máis e coa, digamos, co obxectivo de facer vocación de servicio, é dicir, de aportar algo no pobo no que estás vivindo, no que estás traballando, intentar conseguir, pois, inversións para o teu pobo, que o teu pobo medre, que o teu pobo, digamos, manteña ou incluso incremente poboación, que fomos un dos poucos, por certo, que incrementamos poboación neste último ano, e eso de forma que poidamos manter. Hai que pensar que somos un concello rural e, polo tanto, é moito máis difícil manter poboación, porque dos concellos do interior ou do rural, pois foise marchando a xente hacia a cidade, sobre todo hacia as cidades costeiras. Entón, é moi difícil conseguir que a xente se quede. Nós somos unha vila na que a xente, pois, lle gusta estar, lle gusta vivir. É unha vila que atrae de por si sola. De feito, somos a vila máis poboada da comarca da Ulloa e, como tal, a estrutura que ten o propio pobo en sí fai no máis atractivo probablemente que as vilas da contorna e, polo tanto, esta vila de por si xa suele soster. Entón, a misión como político eu entendo de intentar acadar a máxima cantidad posible de servicios e incluso de potenciar o noso parque empresarial, que é a forma de que a xente poida ter traballo na vila e se poda quedar a vivir na vila. O que creo que queda claro para todos os veciños de Monterroso que escoiten ou vexan esta entrevista é que, aínda que a veces Eloi Pérez non pode coller o teléfono, ganas de mellorar non lle faltan. Para darche unha cifra, hai moitos días que supera as 100 chamadas con creces. En serio? Sí, en serio. É dicir, unha tras de outra, e, bueno, pois... non todas ao mellor son da política, pero ao final acaban estando relacionadas ca política, porque de paso que te chaman para consultarche alguna outra cuestión relacionada ca actividade profesional e digo, pois mira, no ayuntamento ou no concello necesitaba isto, tiñas que me mirar a ver se é factible, a ver se podemos e tal, e digo, ves, empezamos nunha cosa e ao final acabamos relacionando coa política. Vamos a ter que cederche este espacio para montar o consultorio de Eloi Pérez para recibir chamadas de dudas e de consultas, non? Non diría que non. E agora xa para rematar, para coñecerte máis aínda en primeira persoa, con que 3 palabras te definirías? 3 non sei se me chegarán, pero bueno. Bueno, coas que queiras, Traballador, honesto, respeto polas persoas, que iso é fundamental na política, honestidade e respeto, é dicir, tratar con respeto a todos. Se ti pide respeto para ti, pois está claro que tens que respetar a todo o mundo, cidadáns, é dicir, veciños, traballadores da propia entidade municipal e, digamos, capacidade de traballo. Bueno, pararei porque senón dirá que ti moito te gusta alabarte, non? Pero, bueno, eu creo que esas son características que me definen. De feito, a miña política non me cambiou como persona e como forma de ser, e teño unha forma de ser e actuar, e non a vou a cambiar, é dicir, eu son como son, e seguirei no sendo, é dicir, e respeto a todo o mundo, independentemente da súa ideoloxía, e se o podo axudar, o axudo. Me dá igual que milite nunha forza política ou deixe de militar nunha forza política. Eu non entendo a política como vinganza, como entenden outras persoas. Eu
xa digo, son Eloi Pérez e seguirei no sendo, e calquera que necesite de min, se eu podo ayudar, que conte con esa axuda. Mellor para a túa saúde mental e para a túa tranquilidade non imos poñer aquí o teléfono de chamada, porque xa bastante terasco que tes. E como fin da entrevista, como facemos con todos os nosos invitados, aquí temos unha aposta sobre cantos concellos vai gobernar o Partido Popular en Galicia a partir do próximo 28 de maio. Actualmente goberna en 153 concellos dos 313. Así que o que pedimos aos nosos invitados é que fagan unha aposta, apunten aquí unha cifra do que eles pensen. Moi ben, vou ser optimista pensando que a nosa forza política é unha forza que se parece moito á nosa sociedade e unha forza que ten demostrado ao longo de moitos anos de que se traballa con rigor e con seriedade, e cando realmente este país se ven problemas, ao final acaba recorrindo ao Partido Popular. Eso está claro. Entonces, vou a pensar que nestas eleccións, que agora incluso me dá a sensación que temos o vento a favor, pois vamos a recuperar incluso concellos que se perderon noutras eleccións. Entón, vou a ser optimista e vamos a aumentar o número de concellos nos que gobernamos. Evidentemente, eu pediría, sendo moi optimista, que foran todos, pero xa sabemos que eso sería ser excesivamente optimista. Por pedir que non quede. Eso. Bueno, pois moi ben. Meta no sobre e deposite o seu voto. Como o día das votacións, voto. Logo haberá que abrir esta urna e ver quen estivo máis aproximado. Máis aloxado, máis acertado, ou quen fixe unha aposta descabellada. E agardamos que entre ese número este Monterroso. Esperemos ver Monterroso entre os concellos que pasará a gobernar o Partido Popular. Eu espero que sí, e confío en que sí. Nós, dende logo, poñeremos todo o empeño posible, traballaremos arreo para conseguilo, e dende logo os veciños de Monterroso, si confían en nós e optan pola nosa opción política, prométolles que non se van a ver defraudados. Pois espero que teñas moita sorte na campaña, que os veciños de Monterroso podan descubrir a ese Eloi traballador e incansable, con ganas de mellorar, e moitas gracias por acompañarnos nesta charla. Moitísimas gracias a ti por invitarme. E nos despedímonos ata o próximo programa.